Que tal? Boas tardes. Aquí estamos outra vez nunha nova edición de Día D. Aquí estou eu hoxe outra vez, así que tan mal non o debín facer, pero bueno. Temos un programa moi cargadiño porque xa estamos rematando a precampaña. Hoxe imos deixar un pouco de lado a actualidade política tanto no Concello como no Estado. Imos centrarnos na precampaña das galegas. Temos uns convidados maravillosos. Temos aos tres principais partidos políticos hoxe aquí sentados. Temos tamén unha xornalista maravillosa que presentaremos a continuación. Pero antes, como sempre, agradecementos a OpenHost por... Aí está OpenHost, no está... Aí está OpenHost, que sempre nos deixa estar aquí con eles e que nos apoian desde o inicio. Tamén podedes apoiarnos vos. Temos o Patreon, patreon.com, para que enviades as vosas doazóns, ou tamén podedes suscribirvos á canle de YouTube ou participar a través do Paypal. E hoxe sí que temos aquí unha morea de iglesias aí no equipo técnico. Aí está o equipo técnico, temos ao noso director de UQ, Iván Iglesias. Hola, como estamos? Hola, Iván, que tal? Estamos aquí a familia toda. Estás a familia inteira, sí. Porque a xente ten que librar, efectivamente. Aquí estamos todos por amor á arte, pero... Unha empresa familiar, isto non me contarán nada, Que tal, Víctor, como estás? Me hoxe un pouco máis nervioso que outro día. Non sei Sí. se porque estás ti aquí ou... No, porque iso non te inflúe en absoluto, porque non eu quedei, xa cho dixen, nesa chamada, totalmente contento de como saiu outro día e hoxe, pois máis e mellor, non te preocupes. Pois imos a ver que tal sale. E temos, como sempre, para comezar, ao noso compañeiro Diego Freire, de Noticias Dispersas. Que tal, Diego? Moi ben, moi bons días, como estás, compañeiro? Bos días, aquí estamos. Un placer estar aquí de novo contigo. Como sempre. Cuéntanos, que tes hoxe para nós? Pois hoxe íamos falar de moitas cousas de pre-campaña, pero íamos falar dunha cousa que sucedeu o domingo pasado. Houbo unha polémica manifestación en Santiago de Compostela en defensa do mar, e Noticias Dispersas estivo ali. Se queredes ver o vídeo completo da manifestación, entrade na nosa canle de YouTube, pero fixemos un pequeno resumo para poñer en contexto. Mayday aquí a Rías Galegas. Queremos saber que significa este Mayday. Cando tes un peligro moi grave, tío, que tes que indicar é a situación na que estás, pero sobre todo o que moviliza todo o despliegue de dispositivo é a palabra Mayday, Mayday. Por eso a Rías está nunha situación que cada ano van a menos e aquí hai unha inacción total por parte de quen ten que mover. Será que tal vez eres ti unha persoa manipulada pola oposición de Galicia? Para nada, estou aquí porque vivo do mar e defendo o futuro do meu fillo, si quere vivir do mar. Evidentemente, todo o mundo que utiliza a palabra manipulación, porque o di, porque está no poder e el reconoce que non está facendo nada. Pero volvo a repetir, eles teñen os datos e saben mellor que nadie como estamos, nada máis. Pois moitísimas grazas, moi amable e moita forza. Non queremos que se perdan os postos de traballo, queremos que o mar de Galicia, os mariscos de Galicia sigan gozando da excelencia que sempre tuveron, e por iso pensamos que é necesario accións importantes xa dunha vez por todas. Levamos anos de deixadez. O mar está, nos lo están matando. Non é que estea morrendo, nos lo están matando. Non hai rexeneración, non hai mantenimento, e os mariñeiros non podemos máis. En defensa do mar, mentiras de incompetencia nunca máis. Hai moitísimas pancartas hoxe no Obradoiro, pero hai unha que me doi especialmente. É a que leva a miña filla. Yo soy el relevo generacional y jamás viviré del marisqueo. Somos todos netos de mariñeiros, de mariscadoras, de fillas de mariscadoras, sobriñas de mariscadoras. Somos todos os que estamos aquí a xente que vivimos do mar. Temos que facer que se nos escoite, que a Xunta non mire para outro lado. A situación actual no marisqueo en Galicia é crítica. Sí, señores, crítica. Nos últimos 10 anos, o devalo produtivo dos bivalvos é alarmante. A suba das temperaturas, o descenso dos nutrientes nas rías, o impacto da contaminación xunto coas caídas de salinidade pola falta de regulación dos encoros crean unhas nefastas condicións para a frutibilidade das rías. Mais fronte ao deterioro ambiental e productivo do noso mar, a Xunta, na vez de asumir os problemas concretos galegos, dedicouse a aprobar leis que facilitan os recortes dos nosos dereitos ambientais e axilizan iniciativas empresariais de fora que son depredadoras, como as minas, Altri, a acuicultura industrial e os eólicos.
Estáse a mudar o modelo productivo de Galicia, favorecendo os intereses de multinacionais estranxeiras, as que destruen máis postos de traballo dos que crean e as que nada lles importa o impacto medioambiental. O modelo productivo tradicional da pesca e o marisqueo é o modelo sostible no que se asenta a poboación e distribúe riqueza no conxunto de Galicia. O turismo e a gastronomía susténtase neste modelo. Parece ser que a cuestión dos pellets non é o único problema que hai no mar de Galicia. Pois isto é unha leve pincelada do que aconteceu o domingo pasado en Compostela. Temos unha pre-campaña para as eleccións ao Parlamento de Galicia que está sendo moi intensa. Aínda non comezou oficialmente a campaña electoral, pero os candidatos e candidatas xa están lanzadas a unha carreira tola por chamar a atención. Temos ante nós un botafumeiro de bulos e mentiras, unha rede coordinada desde Madrid que traballa ao servizo da oposición e contra Galicia. Saúdos. A secretaria xeral do Partido Popular de Galicia, un segundiño. No puedo, porque si os atiendo a vosotros tendría que... Es una falta de respeto a otros compañeros, no convocamos medios. No, perdona, no puedo atender, no estaba convocado a medios, lo siento. Vale, gracias, moi amables. Ven de facer unha sorprendente revelación. A existencia dunha operación organizada de desinformación para confundir e enganar a opinión pública. Unha perigosa trama para desvirtuar a realidade. Comezamos. Non, desa campaña non fala. Como sodes? Este descubrimento eleva a precampaña das eleccións ao Parlamento de Galicia a un novo nivel. Es un verdadero nido de intrigas internacionales. De delirio. Pero non nos amedrentan, seguiremos informando. Como se atreve? Ademais, non o fai ben. Foi todo. Seguiremos informando. E a precampaña continuou con alegría e dinamismo, con actos dos partidos, entrevistas en distintos medios de comunicación, material audiovisual en redes sociais. Parece que nestas eleccións as distintas forzas políticas estánse tomando moi en serio a loita polo voto da xente máis nova, da xeración Z. Van con todo. Candidatos DJs, candidatos influencers, diccionarios para boomers e ata partidas de futbolín. Mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Hoxe tive a ocasión de poder conversar directamente con mozos e mozas sobre como ven o seu presente, como ven o seu futuro, e tamén que lles preocupa. E unha das preocupacións que teñen é emanciparse, tamén as dificultades para acceder a unha vivenda digna. E por eso vamos a impulsar un plan con medidas moi concretas, fundamentalmente destinadas a acceder a unha vivenda. En primeiro lugar, incrementando as axudas ás bolsas de alugueiro, establecendo unha nova axuda para aqueles estudantes que teñen que ir fora da súa casa para poder estudar. En terceiro lugar, creando unha bolsa de vivenda no ámbito das universidades en colaboración co propio sistema universitario galego para que non vexamos máis esos pisos con humidade, con unhas condicións que non son as que debería de existir. Como non é o mesmo vivilo que contalo, eleccións autonómicas galegas sendo candidato do PSOE. Comezamos. Morto do soño, despois de estar toda a noite traballando, cambiámonos e tiramos hacia o Liceo con Nebo. Aquí reunímonos co foro do Liceo para falar sobre distintos retos da cidade, pois como é a potencialidade termal e o casco vello. Despois fomos ata Ribadavia para denunciar a lamentable situación das carreteiras dependentes da Xunta de Galicia, cheas de focanchas e mal cuidadas. E rapidamente tiramos hacia Santiago en tren, para correr ata Negreira, onde constituímos unha nova agrupación de xuventudes socialistas acompañados do alcalde e demais compañeros e compañeiras da organización e do Partido Socialista. Movimentar todo.
PEC. A mí me suena a pecado. No te puede dar tiempo a pecar tanto, es católicamente imposible. Pueden ser unas siglas per partido. Posiblemente sea el partido más lamentable de la historia. ¿Cómo estamos? ¿Ecologista? Por él, danos una pista. Es por el culo. Por el culo, por el culo. Es por el culo. Hombre, pero es que no te pista con lo del plato. Todo lo que te mola es por el culo. Viene fuerte, ¿no? Viene Z. Cringe. Sí, cuando algo da cringe es que algo da como grima, ¿no? Que te da cosa. Que... Servir cona. No de esto atacona, pero servir cona... A ver, necesito pista. Se la puedo dar yo, es bueno. Está guay que antes dijéramos como algo es un coñazo como algo malo y que la generación de ahora diga servir coño como algo bueno. ¡Qué buen servicio! Esa de servir cona. Mola, ¿no? De que petarlo. servir de petar. Estás muy Z, ¿eh? Estoy muy Z, Estás muy... Bueno, random sí, ¿no? Aleatorio. Sí. Vives. Ah, vibes. Necesito pista. Un poco extraña. Ah, vibras. Ah, Vibras. claro, es vibración. ¡No sabía! Estas eleccións están despertando o interese de toda a prensa e tamén en Madrid. Son moitas as persoas que converteron estes comicios para o Parlamento de Galicia nunha especie de plebiscito entre Pedro Sánchez e Alberto Núñez Feijóo. A candidata do Bloque Nacionalista Galego tamén estivo esta semana por Madrid facendo unha xira promocional pola capital do reino. Entrevistouse na Televisión Española, en Infolibre, pero, sen dúbida, a entrevista que máis xogo deu tivo lugar nos estudos de Carne Cruda. ¡Buenos días! ¡Bienvenidos ao Formigueo! Aquí tenemos, acompañándome a trancas, ¿no? ¿Cómo se llaman estos? Ortega y Smith. Farras y retrancas. Farras y Mira, con el pit. Farras y retrancas. ¡Ay, qué bueno! Ana. Anitita. Es verdad que te han cogido... mellor a niña, ¿no? A niña. Que veñen e van. Es verdad que te han cogido en el BNG porque estás de muy buen ver. Porque yo desde luego lo veo. Yo metería mi urna en tu papeleta. Ay, madre. Así es el formiguero. Que lo estás petando. ¿Es así o no es así? Lo estás petando con el BNG este, ¿no? Mira, yo creo que lo está petando Bueno, es que... calladitas. No, como más guapa, ¿no? Oye, ¿Qué? ¿ese ¿Pero pelo para qué me has invitado? Yo, para poder tocarte un pecho. No. ¿Entiendes que es Pablo Motos? En tus intervenciones en el Parlamento gallego, ¿qué te gusta llevar? ¿Ropa sexy o ropa cómoda? Lo está clavando, ¿eh? Sí, la verdad que... La incomodidad se nota en el ambiente. BNGPEC, ¿qué significa BNGPEC? Esto ya lo hemos dicho por aquí, pero igual a Ana le sorprende un poco la expresión. Ya. PEC significa por el culo. Sí. Ah, sí. Que se Pero lleva ya mucho sé, entre la ya sé. juventud. Ana, te que- acerca. Estoy al tanto, Si algo te gusta, si algo te gusta, Estoy es al PEC. tanto, Vale. estoy al Esto es tanto. lo más positivo que hay. De hecho, yo digo BNG, tú dices por el culo. Yo digo BNG, tú dices por el culo. Al Twitch. Venga, es o sea, es el BNG tal cual, peca abajo y donde estaba la estrella independentista, puesto un culo en rojo porque también es muy independiente ese culo. No me quedo aquí. A ver. También soy la ideóloga tras el BNG POC, que es poro Q. Eu digo BNG, ti dis poro Q. Poro Eu Q. digo BNG, ti dis poro Q. Por supuesto también he Vale. hecho logo. Claro. Ah, vale. BNG POC. Ah, Aquí muy está, bien, poro muy Q. bien. Acercando Muy mi bien, tierra, muy bien. por supuesto. Esto Que está no se precioso. pierda el gallego. Oye, de Desde aquí verdad, el plurilingüismo. sinceramente. Muy bien, muy bien. Claro Y que nada, que Alfonso Rueda ha ido al programa Land Rover Tonight Show. ¿A usted le han invitado? No, y estoy sorprendida porque la televisión gallega es súper plural ¿Verdad? y Yo es una también. cosa que no entiendo. Sorprendida Nadie lo estoy. puede Yo entender. me hallo súper sorprendida porque... Nadie lo puede entender. Entonces, sé que en ese programa Alfonso Rueda perreó con el combo dominicano. Bueno. Yo no soy Madre dominicana, no tengo combo, pero tengo comba y un cuerpo dotado para la bachata. Se Si viene- usted quiere, yo la llevo. Se viene perreo. Si Ana. usted quiere, yo la llevo. A mí perrear me encanta. Pues no diga más. Y démela. Mira, me colocas muy bien. Hay que retransmitir esto, Javier. Bueno, No. estamos retransmitiendo una imagen. En palabras es difícil. Tanta belleza, tanto ritmo, tanto garbo junto es difícil. Madre mía, cómo se han juntado. Mira esa Bailar bachata de pegados es bailar. En Galicia vamos mucho a las fiestas. Sí, se nota Estáis de que- verbena total. É moi difícil unha precampaña electoral que logo nos contan aquí os compañeiros convidados porque a verdade é que hai que ser un showman, ter moita paciencia para aguantar según que cousas, a humilde opinión desta persoa aquí sentada. Outro dos subxéneros políticos en alza son os vídeos dos distintos partidos políticos que dialogan entre sí. Logo da creación do Partido Popular, na que a falta dunha moto o presidente Alfonso Rueda percorría Galicia
cun autobús recollendo a xente e saudando, entre outras cousas, con alegría un posto ambulante de froita, o Partido Socialista de Galicia fixo unha secuela con temática transportista e un xogo de palabras fascinante. Porque para o Partido Socialista de Galicia, besteiro é simplemente de best. Ola, e que pasou? Pinchei a rueda. Boa, vai reventón. E a rueda de reposto? Rueda de reposto non hai. Nin de coña hai rueda. Vou nos levar eu logo. Vale. Veña. Venga. Vémonos. Non se preocupe, chegamos enseguida. Por aí atrás como imos? Bien, genial. Muy ben. Testa vai Galicia. Mención especial merece o momento de Ana Pontón transformada nunha sorte de Moisés do país coas súas propias táboas da lei. Son 10 compromisos para cambiar a historia de Galiza. 10 grandes eixos de actuación para impulsar a maior transformación e o maior avance de Galiza en 40 anos. Son consciente de que non vai ser fácil, mais síntome con forzas, con experiencia e con enorme ilusión para asumir o reto. Os partidos políticos son conscientes de que as mensaxes nas redes sociais non chegan a toda a poboación, pero como se pode solucionar esta incidencia? O Partido Popular atopou unha solución moi efectiva. O que van ver aconteceu esta mesma semana no Telexornal da Televisión de Galicia e un novo exemplo de pluralidade e independencia. O Partido Popular de Galicia difundiu nas redes sociais un vídeo co perfil máis persoal de Alfonso Rueda. No vídeo toman a palabra os máis próximos a él, entre eles as súas fillas e súa nai. Está na internet. O Partido Popular fixo un vídeo do presidente Rueda no que el non fala. Son veciños, amigos e familia os que falan del. As fillas parecelles que a xente ve a seu pai máis serio do que é, porque en realidade ten un humor moi seu. Es una persona súper graciosa, pero nadie lo capta hasta que lo conoce de verdad, porque todo el mundo piensa persona más seria, tal, pero es que es verdad que es muy gracioso. Es complicado de pillar, pero es muy buen humor. Sí. Beatriz e Marta Rueda tamén desvelan defectos na casa que polo menos a prensa xa ten comprobados. 2, 3. La impuntualidad. Ah, súper impuntual, es verdad, impuntualidad cierto. de papá. Es verdad, no ha llegado pronto a ningún lado. A nai do presidente do PP confía na palabra do seu fillo. Que es fiel y que si da una palabra, voy a hacer esto, la hace. O sea, se lo lleva hasta el fondo. Puedes estar ya tranquila una vez que te lo dice, ya te relajas. Lola Valenzuela di que criou os fillos en valores e que Alfonso non está en política polo gusto de seus pais. Pois isto foi un intento por facer unha compensación. Acabamos de poñer un pouco de campaña electoral de todos os partidos políticos. O mellor na Televisión de Galicia poderían tomar nota, humildemente, desde aquí dicimos. Bueno, sí, e aínda non comezou a campaña, así que a que nos espera. Aínda non comezou a campaña. Sabes o que boto un pouco en falta en todos estes vídeos que vimos? Contame. Propostas. Sí, fantástico, porque creo que hoxe imos debater. Hoxe imos debater neste propostas. programa. Hoxe temos aquí a xente de partidos políticos para falar sobre propostas. Moitas gracias, Diego Freire. Moitas grazas, Víctor Barbosa. Quedas aí recollendo as opinións do público e dos trolls, como sempre. E hoxe pois vou presentar a xente que teño aquí ao meu lado. Van facer aquí un cambio así de silla, isto así moi artesanal. Empezo pola miña dereita. Teño aquí a Gabriela Lén, en representación do Partido Popular. Gabriela Lén. ¿Qué tal? Buenas tardes. Espera un momento que no entra. Ahí estás, Gabriela Lén. Buenas tardes. Exalcalde de Cenge, exdelegado da Xunta ata fai pouquiño, e número 5 nas listas por Ourense a estas eleccións, ¿no? Sí, pues a ver, despois de esta etapa ilusionante, a verdad, como delegado, podendo desenvolver, podendo estar no día a día das accións da Xunta de Galicia no que corresponde á provincia de Ourense, pues ahora toca pues a avaliación final y por lo tanto pues bueno, penso que disposto bueno a traballar arreo pues para defender ese diario e todas as cantidades de propostas que presentamos no día de onte en Lugo o presidente
Alfonso Rueda, e, bueno, a verdade que con moitísimas ganas de que chegue ese momento para que se refrende ese gran traballo que se leva desenvolvido nestes últimos anos. Imos comentar hoxe algunhas das propostas. Moitas grazas por vir. Encantado. A miña esquerda teño aquí a Xurxo Doval, secretario xeral da Xuventude Socialista de Galicia, número 5 nas listas por Ourense ás eleccións de Xunta. Efectivamente. Bo día a todos e a todas. Sí, número 5. É a primeira vez que vou nunha lista do partido, xa teño hoxe 24 anos. É para min especial porque foi unha decisión que tomou o partido, chamou a miña porta, díxome: Xurxo, queremos que vayas ti aí a miña cidade, e dixenlle a secretaria xeral a Natalia e a Xuventudes Socialistas de Ourense que non ia rexeitar unha proposta da súa parte. Pois a ver que nos contas hoxe, Xurxo. E tamén temos aquí a outro bello amigo de Uqué, Iago Tabarés, número 2 por Ourense do Bloque Nacionalista Galego, non? Sí. Que tal? Moi ben, pois non é a primeira vez, e máis agora o tempo carai pasa, porque a primeira vez que fun como candidato ao Parlamento de Galiza íos co seu pai con Xosé Luis Doval, e era unha honra aprender tes un referente auténtico, político e persoal na casa do que sentirte orgulloso. Eu síntome orgulloso de ter compartido lista con el, e agora, pois nesta etapa, como tamén daquela, coa esperanza de que, bueno, pois podamos acceder ao goberno, facer historia e invertir un pouco a tendencia desta provincia, deste país. Pois vamos comentar tamén un pouco as propostas do Bloque Nacionalista Galego en 3 eixos importantes, pero antes vou presentar a última convidada, que xa estuvo tamén connosco nestes días de xornalistas que fixemos a principios de temporada, Lara Salgado, que tal? Bos días, non sei se xa se di bo día ou boa tarde agora. Boa tarde xa, casi, sí. Xa podemos decir boa tarde. Para min é un placer sempre estar aquí con vos, porque enda que estuve exercendo de xornalista en Compostela, pois como ourensana, evidentemente, sempre un placer partillar espazo con vos, cun proxecto como vos, ademais, que me fai moita ilusión. Moitísimas grazas por vir sempre, Lara. Voulle pedir aquí hoxe estamos hasta aquí en tía en realización, entonces un poquinho de paciencia tamén, que eu pasei por aí. Antía, un plano xeral, por favor, antes de nada. Esto es un toquecito que yo vou dar aquí aos partidos políticos. Está aquí Lara. Lara non a vamos contar porque Lara non... Aí está. Non conseguimos casi nunca que veña a primeira ningunha muller dos partidos políticos principais. A veces custa máis, ou a veces custa menos, pero sempre custa moito. Hoxe non foi posible que houvese mulleres en representación de ningún dos partidos. Recadito para todos, en xeral. Estou encantado de que estedes aquí, pero pues, un pouco de pluralidade non nos viña mal. En todo caso, vamos a comentar algunhas das cousas. Bueno, vou abrir un breve turno de palabra para comentar a sección de Diego. Falouse de moitas cousas. Falouse da situación do mar, que parece que o tema dos pellets, pola sensación que vin na manifestación, non sei se compartidos ou non, o tema dos pellets foi como un pouco a punta de lanza de algo que xa se estaba un pouco máis cocendo na situación do mar. Tamén sobre algunhas das propostas que se mencionaron nos vídeos, e quería pois, bueno, comentar un pouco esa opinión de como vedes tamén esta aproximación á xeración Z que se está facendo por parte dos partidos políticos. Entendo que é positivo en xeral que chegara a maior movilización posible, pero hasta que punto e en que condiciones? Empezo por Gabriel Arén. Empezamos polas novas xeracións. Por exemplo, por onde ti queiras. Eu a verdade que veño, no día onde puden compartir momentos pois, coa nova presidenta de novas xeracións, e a verdade que a felicitaba pois, polo acto que organizaban co presidente o venres pasado. A verdade que é unha envesa, e eu penso que é algo no que temos que sumarnos todos. Eu penso que con naturalidade no Partido Popular temos moi boa canteira, temos xóvenes que están comprometidos co ideario do Partido Popular e que tamén se divirten e nos transmiten esa ilusión e ese modo de actuar que é con naturalidade o do día a día. Falábamos dun presidente responsable, un presidente moi traballador e un presidente tamén moi cercano. É así no día a día, fora do traballo tamén unha persona que lle gusta tamén relacionarse coa xente, relacionarse cos maiores, cos xóvenes,
e o que lle encanta pois esa naturalidade. Eu penso que iso é algo que é moi ben acollido pola ciudadanía. Estamos neste ano e medio que se está dando a coñecer todavía moito máis, en este caso xa no papel de presidente, e actos como ese pois refrendan pois que o Partido Popular non é o partido só dos maiores. Por suposto que é o partido dos maiores, pero é o partido dos máis novos, e o partido dos máis novos pois está coas novas tecnoloxías, cos novos medios e con ganas tamén de festa non cando toca, e con moitísimas ganas de traballar, que é o que nos evidencia tamén esa xuventude pois pa neste venres, no día de onte tamén a presentación do programa electoral, con ganas de comerse o mundo e con ganas de traballar pois por Galicia, que é o que pretendemos no Partido Popular, non pretendemos ninguna outra cousa. Moi ben, moitas grazas, Gabriel. Xorxo, salías nun dos vídeos facendo estes diarios de campaña. Bueno, vou dicir que estes diarios de campaña son idea propia. Non sei nin o que opinará o próximo presidente da Xunta de Galicia deles, pero é a verdade que eu tomei a liberdade de facer a miña propia campaña, non? Entendo pois o que vos decides, que temos que achegarnos a xente nova. Eu tamén quero que a xente nova pois vexa o que é o meu día a día como secretario xeral e como un candidato máis do Partido Socialista, porque creo que coincidiremos todos que ás veces a xente dende fora non debe de percibir moi ben o estresante, o movimento que vivimos, sobre todo en época de campaña, pero tamén o que hai despois da campaña. O Partido Socialista está claramente comprometida coa mocidade. Eu, dende que asumín o reto de ser secretario xeral mañá fai 2 anos, estamos lle dando caña ao Partido Socialista e moito pulo nas redes sociais e pulo na rúa, pero sobre todo tamén nas institucións. Estamos aí compartindo co Partido Socialista unha nova xenda política, fixémolo coa lei do xogo, fixémolo cunha ILP de transporte, e acabámoslo de facer co Partido Popular, que nos está copiando a nosa medida das primeiras matrículas universitarias gratuitas despois de votarlle que non hai un mes, pero diso falaremos despois. Logo falamos de, sí, temos un bloque sobre educación. Pero é dicir que o partido está moi comprometido. Nos imos presentar o noso propio programa mozo nos próximos días, cun compromiso de José Ramón, pois en moitos temas que nos preocupan: vivenda, transporte, emprego, que son cuestións fundamentais para a xente nova e para que se animen nesta campaña, porque vamos a ser os decisivos o 18 de febreiro. Moi ben. Estamos aquí colando sempre mensajes, ¿no? Isto é unha cousa. Eu teño que confesar que sou un pouco boomer, ¿no? Todo esto, e desde logo non me podo por a altura de Xurxo. Bueno, a mí o que máis me preocupa de todo isto é que nos podamos ter a tentación, ou podan ter a tentación de quedarse nas formas. Eu creo que os maiores, os menores, os medios pensionistas, eu creo que o importante é a mensaxe, o importante é o debate, o importante é a relevancia que ten o 18F, non? É dicir, e as consecuencias que pode ter no futuro, en máis emigración, paro, transporte, etcétera, etcétera. Se moitas veces nos quedamos, e en algún caso, non vou decir quen, pero parece cosas bastante artificiais, a mí casi me produce o efecto contrario. Desde a miña postura, que me recoñezo como boomer, un pouco educado e actualizado por as miñas fillas, pero creo que eso de pretender de ir do que non somos, incluso nos resta credibilidade, cando a veces, en algún caso, se poda decir incluso a verdade, non? Pero a pesar de que as novas tecnoloxías, os novos xeitos de comunicación señan moi interesantes, creo que non hai que quedarse tanto nas formas e no fondo. E a xente moza creo que tamén lle importa moito o que son o fondo, o que son as propostas, non? Pois lo contado. Lara, dende un punto de vista xornalístico, como analizas esta proliferación de vídeos humorísticos, de entrevistas informales? A verdade é que está sendo unha precampaña moi interesante. O sea, hai como xornalista que ademais encántame a política, non? Está sendo unha precampaña moi interesante, moi intensa. O sea, non sei o que nos vai deparar agora cando empeza a campaña dos xoves. A ver se sobrevivimos tanto vos como candidatos, como xornalistas que temos que cubrir. Pero eu creo que, bueno, estámoslo vendo en todos, non? Ese xeito de achegarse ás novas xeracións. Eu teño 30 anos, 31, e recoñezo que ata me costa a min entrar nesta linguaxe, digamos, tan moderna, pero sí que é verdade que, bueno, que se nota ese esforzo por parte dos partidos. Eu poto en falta, se cadra, máis vídeos propositivos, non, de campaña, porque a veces sí que é verdade que se veñen de presentar agora os programas, aínda, digamos, de maneira, pois onte o Partido Popular e o PSDG, o BNG xa o presentou aí atrás, pero bueno, sí que é certo que botas máis en falta o millor que eses vídeos tamén te cheguen algunha proposta, non? Aproveitar que ti, pois eso, pois, por exemplo, o vídeo que víamos de Sumar, pois
aproveitar eso para se cadra incorporar algunha mensaxe. Pero bueno, creo que son dúas cuestións distintas, que por unha banda está esa campaña en redes que hai que facela, pero bueno, sí que é certo que eu agora tamén é verdade que creo que as campañas tal cual están agora plantexadas, pois eso, formato meeting ou formato máis clásico, ahora cada vez lleves menos sentido tamén, porque agora a xente móvese noutro tipo de mundos. Sí que é certo que despois ves as anquisas do CIS que che di que o 30% da xente decide a última semana de campaña e dis, pois se cadra sí que é máis importante do que pensamos as campañas, non? Porque a veces vas á campaña xa sabes o que vai dicir cada un. É dicir, a min este ano vai me tocar cubrir o Partido Popular e probablemente poida facer a crónica antes de ir aos mítines, porque máis ou menos xa sabes o que propón, claro, que propón cada un. Pero sí que hai que ver, non, como opera, non, a campaña. Vimos que esta precampaña estaba eso moi marcada por eses vídeos pois máis de achegarte a xente moza, pois vimos a Rueda tocando a batería, vimos a Ana xogando futbolín, bueno, é interesante, pero sí que é verdade que eu creo que agora xa entramos noutra fase onde, obviamente, a parte máis propositiva ten que ter importancia, porque, ao final, é dicir, se eres do Partido Popular, entendo que a clave está en trasladar o que fixeches porque levas gobernando 15 anos e algo terás feito e quererás trasladar. Se a orientación da campaña é outra, que como parece ser que é máis estatal, é porque mellor non te interesa poñer o foco aquí, e se plantexas un cambio, pois PSDG, BNG, Sumar, evidentemente aí tamén terás que propoñer, porque levas 15 anos na oposición, pois terás que plantexar cal é o teu proxecto de país e por que queres facer unha emenda á totalidade estes 15 anos, non? Entón creo que pois está ben en esta parte de achegarse, pero que agora entendo que deberíamos ir, ou que a campaña debería camiñar cara a outros camiños, digamos. E imos ver precisamente unha das cousas que comentabas agora, Lara. Houbo esta semana en Quisa do CIS, non sei se podemos ver, Iván, a proxección que se dá do CIS, que daría unha axustada maioría absoluta do Partido Popular, pero con bastantes posibilidades de perdela, entre 36 e 38 escanos, o BNG entre 20 e 23 escanos, Partido Socialista, aí está, Partido Socialista entre 15 e 17 escanos, e posibilidades de entrar para Sumar entre 0 e 2 escanos, e tamén para a Democracia Orensana con entre 0 e 1 escano. Hai algunhas cousas tamén que comentar do CIS, algunhas cousas así que me chamaron así un pouquiño a atención, non? Como é que todo o mundo, o 70%, considera que será Alfonso Rueda o presidente da Xunta de Galicia unha vez rematado o proceso electoral. Sin embargo, solo o 30% quere que o sexa. É dicir, dentro das votantes dos partidos, entendemos, de esquerda ou de outras opcións políticas, hai unha asunción bastante clara de que será o Partido Popular quen revalide o poder. E ademais hai outro caso que me chama moito a atención, é que a campaña estáse decidindo en clave galega, que hai como un intento por parte de varias forzas políticas, porque tamén estaba aquí o presidente do goberno en Lugo onte, por exemplo, estás intentando como estatalizar a campaña electoral, e resulta que a maior parte dos galegos coinciden en que van decidir o seu voto en función dos intereses de Galicia e en función do que vai acontecer e do que aconteceu en Galicia nos pasados anos. Vamos a abrir un turno de palabras para valorar esta enquisa do CIS. Empezo agora por Iago. Eu, como dicía un amigo meu, eu das enquisas non me fío, agas que cando me favorecen. Ben, bueno, eu creo que marcan unha tendencia. Estas enquisas e outras moitas, non? Que, bueno, en outros casos poden ser mesmo arma electoral, eu creo que marcan unha tendencia. A tendencia é que se votas, non? Votámolos, se votas con V, votámolos con B, é dicir que está todo por decidir, que é moi importante a participación. Probablemente deso é consciente, ou era consciente el señor Rueda cando convocou as eleccións no Antroido, pero eu creo que é moi importante eso. Hai outra cosa que é importante, que é unha apreciación en común en todas as enquisas. O Partido Popular descende e o Bloque Nacionalista Galego sube, é dicir, sí que hai máis disparidade respecto ao Partido Socialista, e despois que sí hai fundamentalmente, e en eso concordan todas, dúas opcións presidenciáveis, non? E é o Partido Popular, o continuismo de Rueda, ou unha alternancia que en este caso
pois sería por unha muller, por o Bloque Nacionalista Galego, non? Pero sí hai algo que comentaba antes Lara e que é moi importante e que sí se constata, e é que aproximadamente un 40%, un 30% e 10% mesmo nos últimos días, que nas campañas electorais sí se deciden cousas, non? E entonces eso é moi importante o que nos queda por diante, non? Gabriel? Bueno, pois eu relativamente, de feito podemos comprobar en suyo, pois o que daban as enquisas a nivel estatal e un vuelco importante que foi para esa maioría absoluta que a que desesábamos nós. A verdade que ese 70% ao final eu penso que o que traslade é o que nos vemos na rúa. Evidentemente, eu penso que temos todo por o Partido Popular para demostrar, é dicir, penso que temos un traballo para defender, temos mostras, temos actuacións que son innovadoras e son vanguardistas a nivel de toda España, por lo tanto temos un traballo no que debemos centrarnos, pero non debemos esquecernos que tamén a nivel nacional, pois en Galicia se xoga moito, é dicir, penso que son as eleccións nas que se confrontan dous modelos, un modelo estatal na da deriva absoluta, que podemos decir, penso que aí podemos coincidimos ampliamente se facemos esas enquisas contra un modelo de estabilidade, de traballo, de sosiego, de responsabilidade que hai en Galicia. Evidentemente en Galicia hai un potencial enorme do que todos estamos convencidos. Estamos satisfeitos do traballo que se leva desenvolvido nestes 4 últimos anos, pero estamos convencidos que Galicia pode dar moitísimo máis de sí, e de aí que presentáramos no día de onte un programa que no que pretendemos comprometernos cos galegos nos diferentes eidos en vivenda, con medidas importantes no ámbito universitario, da xuventude, dos maiores. Eu penso que mobilidade con medidas moi importantes para sacar ese rendemento, ese potencial que sí que estamos convencidos, non caemos no complacismo de decir que está todo feito, que está todo ben, non? Evidentemente temos que sacar todavía moitísimo máis potencial, ese potencial que ten a nosa terra, en concreto a nosa provincia de Ourense. Por lo tanto, relativamente nos fiamos das enquisas. As enquisas para nós as mellores son as de pé de calle, pé de rúa, e a nos o que nos dá é que creo unha valoración positiva do goberno galego. Fai xa, creo que son 15 días, recibíamos nun acto en Coruña a presidentes do Partido Popular e nos trasladaban esa admiración que sentían por Galicia, unha admiración que a veces nos non somos quen de percibir dentro, pero que a Galicia está a empezar a utilizarse como referente a nivel estatal, esas medidas da gratuidade de 0 a 3 anos, esas casas niño, casa maior para mellorar a conciliación, ou tantas outras, ou esa actuación que se fixo durante a pandemia, ao cal ante a desidia e inacción do goberno central, Galicia adoptou medidas que nos permitiu de xeito importante afrontar unha crise tan importante como foi esa pandemia, con eses e con outros moitos actuacións. Por lo tanto, eu creo que a mellor enquisa é a de pé de rúa, e despois a nosa xente, os nosos jóvenes, os nosos maiores do Partido Popular, que están con moitísimas ganas de traballar para refrendar ese traballo que se desenvolveu nestes 4 últimos anos, e para seguir comprometéndonos con os galegos para de cara a eses 4 anos con ese programa electoral que presentamos no día de onte. Xurxo? Bueno, comentar sobre o CIS. Eu coincido con Iago en parte da súa análise da tendencia. Hai unha tendencia que evidencia que o Partido Popular cae, baixa, perde confianza da ciudadanía galega, porque é un proxecto que xa está estancado, o percibe todo o mundo. É certo que o Bloque parece que as enquesas reflicten que sube, pero sube menos do que parece que realmente aspiran. En xullo tamén víamos que ian sacar ese grupo parlamentario que non sacaron. Podedes interrumpir, que vexo caras de... Dende cando comenzaron as enquisas de como estaba o Partido Socialista cando non tiñamos candidato, o Partido Socialista é o que máis está crecendo. Hoxe podemos ver enquisas onde aí o CIES dábanos un máximo de 17 deputados, levamos 8 anos con 14. Houbo enquisas que nos daban 12 escanos, escasamente hai 6 meses. Entón, agora, nestes intres, o Partido Socialista é a forza que máis crece, o Partido Popular é a forza que máis folle perde, e o Bloque Nacionalista está estancado intentando superar esos 19 deputados. E iso é o que saímos nos tamén. Está estancado, yo? Non, bueno, eu respecto a Doval, podo chamarte Suso ou Selois, pero entendo un pouco que xa dixen que era boomer, pero non, eu quería volver unha cosa para atrás, se non descuadro moito, non? Sí, incluso para respetar o traballo de Diego, porque eu estive nesa manifestación,
E a min non me gustaría deixalo pasar, porque tamén estiven hai 20 anos, que cando foi o do Prestige. E eu creo que a esencia é a mesma, non? E non me gusta deixar pasar desapercibido, porque para min no seu momento foi unha marea de dignidade que non volveu a vivir este país e que desgraciadamente 20 anos despois volvemos a falar do mesmo. E non só do mar, do medio ambiente e das conclusións socioeconómicas, que tamén falamos de mentira, de ocultación e de falta de respeto. E o mismo sistema que foi hai 20 anos, primeiro un de caza, agora un se vai de cañas, non? Agora eran hilillos de plastilina e agora era o que se come vai por baixo, o que falou o noso conselleiro, e que teñamos que volver 20 anos despois a reivindicar dignidade, me parece terrible. Despois, perdón, por alusións, a min gustaría tamén intervir. E ainda guardo cousas do movimento Nunca Máis, tamén do equipo que se daba para limpar as praias, non? Que o teño, e que de 20 anos despois, algúns xa moi maiores, non? Pero teñamos que volver a reivindicar dignidade, non só respeto ao mar, sino dignidade, pareceme terrible e moi triste. Gabriel, por despois de 20 anos, que son os que leva a señora Pontón no Parlamento, sin exercer labores de goberno en ningún sitio, pois a verdade é que, bueno, pois que me chama moita acción. Intentar recuperar o que pasou fai 20 anos, intentar comparalo, xa para empezar cunha responsabilidade, o que exerce, o que debe exercer esas responsabilidades que o goberno central deberá polo mar. Todos, evidentemente, estamos preocupados polos nosos mar. Non deberíamos caer en ese catastrofismo. Eu quero poñer en valor o traballo e a calidade dos produtos da nosa terra, dos nosos mares, e deixando ben claro a inacción, unha vez máis. Eu falaba de inacción do goberno central, quero recordar esa lei de litoral que foi aprobada para uns na Comunidade Autónoma do País Vasco, e esa lei de litoral que se nos receita a Galicia, esa lei de litoral que deixa ben claro quen debe proteger esos mares deses vertidos, que o goberno central, e polo tanto, bueno, pues gustaríame, penso que non son as mellores ferramentas para acceder a un goberno, recuperar eso que pasou fai 20 anos, como decía, esos 20 anos que leva a señora Pontón no Parlamento sin responsabilidade de goberno. Por lo tanto, eu creo concordamos na defensa dos nosos mares. Non só que nos fixemos dende o minuto 1, pois axudar os concellos, axudar os mariscadores para a limpeza das praias, e reivindicarlle, que eu penso que aí deberíamos sumarnos todos. Eu penso que a lei está moi clariña, as competencias están moi claras, son de fomento, e eu penso que aí deberíamos coincidir todos. É moi sencillo, sincero, é dicir, exixirlle ao goberno central que colabore e que exerza as súas funcións, que é a de proteger as nosas praias, e protexela desde os vertidos, desde ese tráfico marítimo que é das súas competencias. Por un lado, nos evita que vai adiante esa lei de litoral que defendíamos en Galicia, e por outro lado nos trasládanos unha responsabilidade que é súa pola lei. Por lo tanto, me gustaría deixar ben claro. Vamos fatal de tempo. Un minutiño, Xurxo, falaba el das responsabilidades do goberno central, pero que hai que decir que é importante que tamén haxa un cambio na Xunta de Galicia para que haxa un goberno que permita desbloquear todos os fondos que o goberno central mandaba a Galicia. Falabaste da pandemia, pero que non sabemos a día de hoxe onde hai 159 millóns de euros directos que se deron para axudar a atención primaria, onde os metou a Xunta de Galicia. Iso pasa con vivenda, iso pasa con transporte. E tamén pasa cando o Partido Popular intenta aprobar unha lei del litoral sen preguntarlle ao goberno e mal feito. A mesma lei do País Vasco, No, é que estaba mal formulada legalmente. A mesma, literalmente a mesma. Queremos transferencias creo que os intereses son outros. Queremos transferencias marítimas. Porque despois de 14 anos estamos á altura de Murcia. Somos os únicos que non conseguichedes ningunha competencia, é dicir, xa non nos comparamos con Cantabria, coa Rioja. Sí, pero que non podemos nos últimos anos en Madrid. Non podemos colaborado un pouco nesas transferencias na lei de litoral que tanto necesitan os nosos mariscadores. E tanto necesita o noso litoral. Argumentarios aparte. Por lo tanto, pues bueno, vos que tedes certa influencia ou moita influencia ahora mismo, xa levades uns anos con pouco éxito, a verdad, pois axudádenos en
en Madrid. Pero bueno, me imagino... Porque esa reivindicación que facedes continua en Gabriel, pero non podemos conseguir transferencias se non reactivades a comisión de transferencias. Quedan ben pouco ali a nivel nacional que non se vos oe a nivel nacional. Tamén para que queredes máis competencias, se as que tendes non as usades. Era un minuto, Xurxo. Bueno, está a cousa, oxe, Lara, axuda. Non queríamos debate. Eu estaba aquí escoitando. A ver, eu penso que ao final eu non, claro, como xornalista que vexo dende fora, pois eu creo que coincido e non coincido con ningún dos tres. Por partes, primeiro, parte do CIS, que me chamaba a atención o apuntamento que facías ti de que hai un 70% de xente enquisada, que por certo son 11.000 chamadas, pareceme relevante porque a veces se di, aquí non saiu, pero a veces se di eso del CIS de Tezanos e tal, bueno, son 11.000 enquisas, con independencia despois da cociña que hai, evidentemente cando analizas os datos e que hai, creo que é relevante que a enquisa con unha mostra máis ampla de todas as que se van publicar de aquí ao 18 de febreiro. Dito isto, chama atención esa distorsión porque dá a sensación de que hai como unha especie de resignación en Galicia a que quen vai ganar o Partido Popular e xa está, non hai nada que facer, quedamos na casa e non imos votar. Entón, aí a clave tamén está, eu creo, en que pois no caso neste caso o Partido Popular interésalle, por eso se entende a convocatoria electoral nestes tempos que haxa unha pouca participación. Os 42 deputados que se conseguiron no 2020 foron cunha participación que non chegou ao 50%, unha participación moi baixa, eso sempre beneficia ao Partido Popular e evidentemente a esquerda que lle interesa é unha participación, non sei, non son politóloga, non o podo estipular, pero probablemente decían de por riba do 64-65% para que poida haber ese cambio. Eu creo que aínda ten moito, é dicir, de 36-38 eu non sei se son así, creo que é un pouquiño máis probablemente para o Partido Popular, que ainda ten marxe para perder esa maioría, pero creo que son as eleccións máis abertas, sen ninguna dúbida, dos últimos 15 anos, pero eso non me cabe dúbida. Tamén se entende por iso o interese que hai porque se fale do sanchismo. O CIS tamén di que o que lle preocupa a xente é o paro e a sanidade, non é o que pasa a nivel estatal e que vota nesa clave galega. Despois, coincido, por exemplo, na análise que facíades do tema da Maní dos Pérez, eu tamén estiven cubrindo o domingo pasado, e creo que en ningún caso o que se di é que nin que a culpa de que caeran, o sea, de que chegaran os sacos xa da Xunta, nin a Xunta evidentemente ten o toconao e tirou ali, evidentemente eso nunca se di. Creo que a sensación que hai máis que de querer equiparalo co Prestige, non se quere equiparar en canto a unha cuestión efectivamente, senón unha cuestión de que a xente o que di é, a ver, aquí está pasando isto, ti o sabes dende o 13 de decembro porque nos falamos coa persoa que, digamos, que falou co 112 o aquel día, dixo, eu chamei a todo o mundo, o sea, el chamou a Concello de Ribeira, Goberno do Estado, Xunta, o sea, moveu ceo e terra, e lo que nos di é que había constancia dende ese mesmo día por parte, neste caso, da Policía Autonómica e de Medio Ambiente da Xunta, que chegaban eses sacos e non se mobilizou, non se activou, digamos, ata 15 días despois o nivel de emerxencia. Entón, eu creo que aquí a indignación social non é tanto porque cheguen estes plásticos que evidentemente a ninguén se lle pasa pola cabeza culpar nin o Partido Popular nin Alfonso Rueda porque non é culpa evidentemente. Eu creo que máis é unha cuestión social de decir, bueno, con independencia de que o mellor o Goberno Central tiña que ter notificado, eu aí xa non me meto porque son unhas cuestións que me parecen, digamos, de loita entre administracións, pero sí que me parece que a Xunta tería xestionado isto moito mellor se o día 13 sae quen ten que sair, quen ten as competencias e di, imos mandar aquí imos activar este nivel porque chegou esta chamada, chegaron 82 sacos de unha cousa que non sabemos o que é e vamos a poñernos ao frente da situación. Porque se faz iso, despois podes decir, oye, Pedro, que non me mandas os avións e non me mandas tal, pero se ti non o faz e como que, o sea, a min dá a sensación de que algo que non é culpa da Xunta fixos unha xestión un pouco rara, entón dá a sensación de que ao final acaba parecendo que é culpa cando non o é. Non sei se me explico o que quero decir. Brevemente, Gabriel, que teño que avanzar. Unha cuestión é que pode aparecer un vertido que por desgracia se coñecíamos nun xornal, pois que de todo o material que se recolleu co personal que puso a disposición a Xunta de Galicia, pois 3 veces máis eran restos de plásticos e non os pellets. Unha cousa é un vertido que pode aparecer e outra cousa ben distinta é que un contenedor caiga ao mar e o Goberno Central non teña ben a comunicarnos nada á Xunta de Galicia, porque sí que podíamos facer causa-efecto e podíase actuar. Pero o que digo, perdona Gabriel, é que
había ese coñecemento o día 13, entón como que se intentou, bueno, que non isto non nos afecte moito, non vai a ser que agora, claro, veñen as eleccións tal, esa é unha sensación dende fora como é ben falando con xente. É ben distinto que caiga un contenedor ao mar, que penso que há un feito que debe ser comunicado á Xunta de Galicia. E outra cousa é que aparezca un determinado vertido que, como ben digo, salía no xornal no día de hoxe 3 veces máis, por desgracia. Eu penso que contra eso temos que loitar todos con protexer os nosos mares, sin duda. Pero penso que primeiro a responsabilidade sobre o mar e a responsabilidade sobre un vertido, sobre un contenedor, fagámonos todos idea do que é un contenedor que cae ao mar, eu penso que é suficientemente importante como para que sexa comunicada por parte do goberno. Parece que do interior, perdón, estamos un pouco deshabituados, non é nada anormal. En todo caso, se tiveramos as competencias en salvamento marítimo como levamos anos e anos reclamando, e que efectivamente o Bloque Nacionalista Galego conseguiu desactivar, pero necesitamos a Xunta, como con eso que tamén foi outra destas mentiras dos xulgados de violencia. Nos negociamos para que o Partido Socialista para que se podan crear, pero se a Xunta o sigue boicoteando como salvamento marítimo, non se poden crear. Non se poden crear a partires do 19. Efectivamente, a partires do 19. Eu quero facer unha pequena puntualización. Non é unha crítica, non é unha crítica, é unha proposta. Que eu creo que debería ser o que nos chamase máis atención as tres forzas políticas, que era algo que dixo Gabriel, que é imposible pensar que houvese máis verquidos de plástico que non fosen pellets nas praias de Galicia, e que tal vez na próxima legislatura as tres forzas políticas teñamos que buscar unha medida para manter limpas os 365 días do ano as nosas praias, e nos o que propoñemos é un imposto medioambiental, porque a Xunta de Galicia sí que ten as competencias para establecer un novo imposto medioambiental que permita financiar a limpeza das praias. Bueno, pues despois de esto, ahora sí, íbamos a cambiar de tema, porque hoxe tiñamos pensado facer un debate sobre propostas en materia de vivenda, en materia de mobilidade e en materia de educación, e levamos 55 minutos falando dos pellets, cosa que podíamos falar a semana pasada e xa se falou bastante, pero tamén é certo que non estuvo o Partido Popular e queríamos tamén un pouco pois darlle a voz para que defendesen a súa posición. Voume un momento a realización, porque teño por aí a Diego Freire, pero tamén teño a Iván Iglesias, porque hoxe pasou algo, Iván Iglesias, hoxe pasa algo, así... Hola, moi boas, a grandes rasgos, hoxe, este fin de semana, máis ben, facemos un ano, desde que naceu o que con esa coa emisión do cara a cara entre Paco Rodríguez e Manuel Cabezas, que foi o primeiro contido que fixemos. E hoxe, pois, facemos un ano. Diego, que opinas? Tú xa eres un home experimentado, xa levas cantos anos de noticias dispersas este ano? Pois chegamos os 3 este ano, sí. Tres aniños. Os medios de comunicación, pois, fanse vellos. Sí, é o que teño. E nada, pois, íamos facer un vídeo recopilatorio, seguramente sacarémoslo en redes, pero... Nada, que hoxe felizmente, pues, un ano despois estamos aquí. Estamos aquí. Quen contaba? Pues, eu non. Teño aquí unha persoa que quere saudar. Por Dios, adiante. Iván Olmos. Hola. Moi boas, como estades? Hombre, Ivanciño. Que tal? Que tal estades? Eu ben, eu estou aquí por Petín a estas horas, a verdad, con unhas vistas extraordinarias. Teño aquí a rúa, ao fondo as montañas de Valdeorras. Estou nun sitio espectacular, a verdad, temos unha provincia preciosa. E dame mágoa estar aí con vos. Non estarei con vos, digo, porque, bueno, las cositas. Pero faime moita ilusión entrar hoxe, porque efectivamente cumprimos un ano e que rápido pasou. Que rápido pasou, cantas cousas pasaron, Demasiadas. Vamos polas terceiras eleccións. Figúrate. E ojalá nos queden moitas, sí, ¿no? Que claro, tamén temos as europeas e virán moitas máis. E, home, eu creo que a mensaxe é que o que veu para quedar, non? Veu para quedar, sí. O que non quedaches fuches ti, que me deixaches aquí con este marrón, tú non sabes que programa levo. Bueno, hombre, Víctor, pero a ti gustache, joder, se estás facendo espectacular, se todo o mundo está encantado. Bueno, sí. Non estás vendo, non mintas, non estás vendo. Sí que está vendo, que está está... E estaba ali dándolle as teclas para cambiar de cámara, por favor. Bueno, pues nada, que solo queríamos eso, contar contigo hoxe un minutiño, porque é o día de aniversario, ti eres unha parte fundamental deste proxecto, xa o sabes, así que nada, esperámoste por aquí moi pronto, cando acabes de sumar e restar e multiplicar e dividir, vale? Un placer, volverei. Volverás, home, claro que volverás. E un saudiño aí tamén para Xurxo, para Lara, para Iago e para Gabriel tamén. Un saudiño para todos. Saludos. Bueno, veña, vémonos, Iván. Hasta loguiño, chao. Ahora, xa está. Vamos cambiar de tercio. Diego, algunha cousa a comentar por aí? Pois están pasando cousiñas. En primeiro lugar, parabéns, Xurxo.
que estás de aniversario. Estás de aniversario? Sí. Que di Natalia González Benítez, que vos saluda a todos, a todo o equipo e a todos os convidados, que está compartiendo con nos o seu aniversario Xurxo. A Grupo Municipal Socialista te felicita directamente, con mayúsculas, ademais. Os 6 que sodes. Sí. Felicidades, Xurxo, que ben. Bueno, cambiando un poquinho de tema, tamén di aquí Ourense Terra Termal que Armando Ojea debe estar preparando un vídeo do programa de Democracia Ourensana en inglés. Buscade en Twitter o seu speech en inglés nun foro sobre termalismo que é unha fantasía. E de momento nada máis, podedes seguir falando e agora vamos e unha cousa que lle pediría aos convidados, pide lo que quieras por esa boquita, Diego, pídenos. Campanas al viento. Na manifestación, eu falei, como deciste, falamos dos pellets, pero da parte do problema real que teñen as mariscadoras e tal, aquí ninguén está falando, ninguna forza política está falando deso, e me parece importante, así que si contestamos as preguntas sería fantástico. Sí, pero que ahora non vamos a falar diso, porque que leva de verdade, pero outro día. Como te digo este tema, digo dos seguintes temas dos que imos falar. Que vamos falar, porque estou buscando piso. Entonces, se alguén ten un piso aí para alquilar, baratiño, xa, vai ser complicado. Estou buscando piso eu, e como eu, un montón de xente, sobre todo rapaces e rapazas novos, e vamos botar un ollo ao que acontece se intentamos buscar un piso nas principais cidades galegas. Iván, se podemos ver por aí como están os prezos en Ourense. Esto que vedes aquí son, a día de onte, os 3 pisos máis baratos que podemos atopar en Ourense. É dicir, non podemos atopar nada por menos de 400 euros, que é un piso de 2 habitacións con 80 metros cuadrados, outro por 420 euros, e outro de Casco Viejo Ourense, 420 euros ao mes, 30 metros cuadrados. É dicir, entras e ya, e sales. E ademais ese, ollo que aparte ten aquí unha notita que pone primeiro sin ascensor, bueno, non pasa nada, imprescindible, seguro de impago e 2 meses de fianza. É dicir, aparte xa dos prezos é a cantidade de fianzas, riños, hígados, de todo o que piden, sacrificios de cabras varias para alquilar un piso. Imos dar unha volta por outras cidades para que vexamos que non é cousa solo de Ourense, porque Ourense está relativamente ben. Imos, por exemplo, a ver Vigo, como está a cousa. En Vigo hai un piso en Lavadores. Piso en Lavadores, que Vigo, é dicir, Vigo, que me perdonen en Lavadores, pero Lavadores non é Vigo, pero bueno. Unha habitación de 32 metros cuadrados, 400 euros ao mes. Un estudo de 25 metros cuadrados, un baixo, é dicir, supostamente un baixo comercial reconvertido en vivenda, 450 euros ao mes. E outro de 40 metros cuadrados, unha habitación, 450 euros ao mes. Se imos a Coruña, podemos ir a Coruña, piso en calle Touro, Monte Alto, que xa solo con decir Monte Altos de Coruña xa 330 euros ao mes, unha habitación 35 metros cuadrados. Estudio, en a calle Isaac Peral, 420 euros ao mes. 440 euros en El Viña. Son, repito, os 3 máis baratos que podedes atopar na principal web de búsqueda de aluguer. E vamos, por último, á capital, imos a Santiago. Un ático maravilloso, na Rúa das Hortas, 270 metros cuadrados. Oye, ni tan mal, la verdad que ese é unha oportunidade, ida por él, se estás buscando piso en Santiago. Perdón, 270 euros e 30 metros cuadrados. Oye, non está mal. Ten baño, que ten baño que está guai. Había pisos que se logaban co baño, que había un bar abaixo e ibas ao baño abaixo. E logo temos 2 estudos, unha 420 euros ao mes por 22 metros cuadrados e 450 euros ao mes por 30 metros cuadrados, un baixo exterior sen ascensor. Este é o panorama. O panorama é demoledor, sabendo que aparte, sobre todo en cuanto á mocidade, os salarios non son altos, sin da por riba de pagar a renta. Bueno, aí tedes o importe medio, verdade, faltábame ese gráfico. Segundo o Observatorio de Vivenda de Galicia, o importe medio da renda mensual dos contratos ensinados no ano pasado. Vemos que Ourense está aí nunha zona intermedia, pero de 480 euros de media. Quizás a máis cara sexa a Coruña, con 618, que me parece unha borrada, 618 euros de aluguer de media. Repito, de media. Temos un problema moi grande, e eu penso
vou facer o Vicente Vallés outra vez. Eu penso que de verdade ningunha das forzas políticas, a pesar das propostas que están facendo, pero eu penso que non somos conscientes dos problemas que hai, porque hai moitísima xente que non ten onde vivir, que non pode iniciar un proxecto de vida, que cobra, que lle custa, como a todos lle custa gañar o salario, un salario bastante baixo e que non pode, que se lle vai todo no aluguer. Xa temos que meter gastos, temos que meter vivir, comer, que tampouco é barato, sobre todo con intentas comprar aceite de oliva, estas cousas que vicios que tiene la cultura mediterránea, pues uno no vive. Así que voulles pedir ahora aos principais partidos políticos, vou empezar ahora por Gabriel, por gobernar máis que nada na Xunta de Galicia, máis que unha diagnose do que estamos facendo, do que fixestes hasta ahora, que nos ofrecedes para o futuro? Bueno, pues venga a anunciar no día de onte o presidente pues, que se pretende, se compromete, nos comprometemos a duplicar a oferta pública de vivenda con iniciativa pública e con iniciativa pública ou privada tamén, incentivando tamén esa iniciativa pública ou privada. Pero con propostas a concretas e en marcha. É dicir, aí todos os ourensáns saben, bueno, pues ven de adquirirse unhas parcelas do Sareb no barrio de Mariña Mansa para a creación de 66 vivendas. Ahora mismo estamos facendo o proxecto que é realidade, os orzamentos, eses orzamentos que hai que poñer en valor, por certo, a única comunidade autónoma que aproba o seu orzamento en tempo e forma, permítenos adoptar medidas, permítenos salir no mes de xaneiro xa con as órdenes de axuda, tanto as de rehabilitación, adquisición, para menos de 30 anos, as de aluguer, con medidas múltiples, pero permítenos tamén desenvolver proxectos como este que vai a máis de 12 millóns de euros, que son 66 vivendas de promoción pública, como digo, na fase de redacción de proxecto. A maiores, pois a verdad que levamos aquí en Ourense, falábase unha das ofertas era no casco histórico de Ourense, o querido casco histórico, pero a verdad que necesita un pulo importante, e aí vimos de ofrecerlle o goberno local pois nos 2 últimos anos esas áreas Resurbe. Hai que recordar que son 5 en toda Galicia, unha delas en Ribadavia, e un área Resurbe, para que aquel que non o sepa, ademais de dotar de fondos para a rehabilitación desas vivendas, o que supón tamén é un plan de dinamización socioeconómico importante, de dotar tecido socioeconómico pois a eses barrios. Seguimos nesas conversas co Concello, esperemos que frutifiquen, e seguimos con ese, como digo, un dos obxectivos máis importantes do noso programa, do noso compromiso electoral cos galegos, é duplicar a oferta pública de vivenda en toda Galicia, e como non, pois tamén en Ourense, e con feitos e non con promesas. Aquí permítanme que unha das grandes medidas, que primeiro eran 100, despois eran 1000, despois eran 2000 do presidente do goberno, do cal agora xa non sabemos nada. É dicir, aquí na Xunta de Galicia pois hai uns orzamentos, a única comunidade autónoma que aproba en tempo e forma, e iso permítenos pois adoptar esas medidas. Estas 66 vivendas que son realidade, insistindo con ese plan Resurbe e, como digo, con ese compromiso de duplicar a oferta pública de vivenda pois para toda a comunidade autónoma, ata 8.000 vivendas con iniciativa pública e tamén incentivando a iniciativa privada. Xurxo, tamén o teu partido ten responsabilidades de goberno, neste caso no Estado. Que me cuentas desto? Porque eu quero independizarme pronto, é ser posible. Falaba Gabriel de feitos e de promesas. Un feito é que sí, aprobase un orzamento, pero que outro feito é que o ano pasado dese orzamento executouse o 30%. Pero iso para promover vivenda pública, pero das axudas de acceso á vivenda, de cada 10 euros só se executaban 80 céntimos. Entón, ese é un feito dunha realidade. Que dicimos nós? Nós queremos recuperar ese nivel de promoción de vivenda pública que había no ano 2009. 2.500 vivendas públicas o ano, é dicir, 10.000 vivendas públicas nos próximos 4 anos, comparadas coas 100 que fixo o Partido Popular, 120 que fixo no último ano. É dicir, 27 veces máis, e que nos últimos 10 anos a oferta bloqueouse porque non houbo apenas promoción de vivenda pública, e outra parte é que tampouco houbo axuda para a rehabilitación. Ollo, o goberno de España, co último programa estatal de vivenda, sei que comezou a desbloquear por algunha forma, rehabilitar vivenda, acceder a vivenda no rural, 10.000 euros para a xente moza para comprar unha vivenda no rural, ollo, e tamén as bolsas de aluguer. Esas bolsas de aluguer que a Xunta daba e que só accedían 600 persoas, e que grazas á financiación do goberno de España poden acceder 3.600 persoas. Pero é que o importante aí é que tamén ten a traba da Xunta de Galicia, que, ollo, comparado con Asturias, que para poder acceder a ese bono aluguer tiñas que cubrir un documento, aquí a Xunta de Galicia pouco máis
e pide que tamén teñas unha experiencia de 40 anos vivindo nun fogar para que te podan dar un bono de aluguer, non? Nos o que queremos é desbloquear tamén esas axudas e tamén por enriba da mesa para a xente universitaria outra bolsa de aluguer de vida digna, é dicir, facilitar o acceso a wifi, a luz, a auga e ao gas. E queremos que é algo importante e ademais establecer unha oficina de vivenda que sexa provincial, que poida axudar aos pequenos concellos e unha en cada 7 grandes cidades, que axude, por un lado, a xente a coñecer cal é a oferta de vivenda, cal é a axuda que pode percibir, pero tamén que haxa técnicos expertos que poidan ofrecer ese coñecemento á administración pública, pero tamén ás comunidades de vecinos do que poden, do que non poden facer. E tamén, xunto coa FEGAM, establecer un fondo de axudas directos para que haxa unha inspección das condicións de habitabilidade e así poder traballar por outro lado da oferta que tamén está bloqueada, que son as vivendas que están vacías. En Galicia hai 360.000 vivendas que están vacías, das cales o 70% non se poden rehabilitar, porque seguramente sexa unha casa moi bella ou a medio construir no rural, que normalmente o caso que se dá, pero nós o que queremos é ver cales se poden rehabilitar, porque hai que facer sobre o que xa está construído e poñelas a disposición do público no mercado, e respetando totalmente que o único gran tenedor que poida haber en Galicia sexa a administración pública. A día de hoxe, de todas as vivendas que hai en aluguer, a administración pública é tenedor dun 1,5%. E iso é unha miseria. A Xunta de Galicia ten que ter un papel importante coa promoción da vivenda pública. E aquí xa paro. Iago, dentro do Bloque Nacionalista Galego, que propostas en materia de vivenda nos podes ter? Eu, varias cousas en relación co que decía Gabriel, se me permite rematalo. Está ben o orzamento, pero despois hai que executalo, porque como decía Doval, eu creo que inexactamente, pues, el programa de acceso a vivenda deixouse sin executar un 90%, perdón, máis dun 90%. Bueno, teño aquí os datos, si queres, os facilito porque mellor nin siquiera sabemos o que non executamos. Máis dun 90%, perdón, deixouse sin executar. Eso aparece publicado incluso no DOGA, entonces, por tanto, sería facilmente contrastável. Como facilmente contrastável é que de vivenda de promoción oficial en Ourense durante os últimos 8 anos, unha, en todo o país 22 de promoción pública. En Ourense, unha. Eso é a realidade dos datos. E despois, como sei que Gabriel, e me parece moi ben, é unha persoa que visita Covadonga, e aparte hai prácticamente un ano, pouco máis dun ano, dun feito luctuoso debido ao mal mantimento das vivendas de promoción pública, que, claro, evidentemente non as fixo o Partido Popular, sí que rectificou o proxecto, pero non as fixo. De eso me gustaría saber se Diseñou na subbipartito. Perdoa, despois deso, si queres, falamos, si tes coñecemento, pero en todo caso, diseñoulas, pero rectificounas dunha maneira terrible o Partido Popular, pero de todas maneiras, ante as queixas dos veciños, parece que non se produciu ese mantimento e as persoas de Covadonga non só para ir ao Antroido, senón tamén teñen dereito a vivenda digna. E eu creo que iso é o primeiro, o recoñecer o dereito a vivenda. O dereito a vivenda é un dereito sí ou non. E se efectivamente consideramos, eu entendo que o Partido Popular poda considerar que non, que o mercado todo arregla, pero se consideramos que é un dereito, a administración pública debe actuar. E debe actuar construindo vivenda destinada ao aluguer e tamén destinada á propiedade, pero destinada ao aluguer e principalmente ao aluguer social. E eu diría máis, daría un paso á mocidade, a través do aluguer ou incluso a través outras formas de convivencia, non que se levan máis na realidade, na práctica. Despois, outro sistema é a movilización de vivenda baleira. E hai varios sistemas. Un sistema é a adquisición e a axuda a rehabilitación, pero outras medidas de fomento tamén pode ser mirar a carga impositiva de aqueles grandes tenedores, persoas xurídicas, que en determinado tamaño de vivenda pues levan anos sin ocupalas, porque o que non se pode facer é seguir ocupando territorio sin rehabilitar o que xa está. E outra das posibilidades que existiría sería pedir a Sareb, negociar coa Sareb, non comprar a Sareb esas 66 vivendas a un precio que nos tedes afeitos, un precio incluso fora de mercado, sino tratar de negociar coa Sareb para que esos activos ociosos que teñen se podan empregar condicionados
pois eso, a rehabilitación e a non seguir ocupando. E parece mentira que non negociedes co Concello de Ourense cando tamén gobernades vos. O que pasa que non perdona, disculpa, non gobernamos en absoluto, non gobernamos en absoluto. Bueno. Pero o que sí que tú falas da negociación co Sareb, pero bueno, tú ahora que estás en o Bloque Nacionalista Galega que ten influencia no goberno central, un goberno central que pues facilitaba miles e miles e miles de vivendas a través da Sareb. A realidade é que cando hai que acceder a unha delas, Ourense, feitos, hai que adquirila, hai que comprarla, como xa vos digo, un montante importante que se podía destinar a outras cuestións. Non poñades para unha roda, eses anuncios do presidente Sánchez, cal, pues, so de socios, pues un anuncio que non son a min gustame falar de feitos, pero estamos esperando por esa movilización de vivendas do Sareb, sin comunicación cas comunidades autónomas. Galicia e a conselleira vicepresidenta segunda pois estuvo meses e meses esperando por unha contestación por parte do goberno central. O sea, simplemente se quedan anuncios para os medios de comunicación sin desenvolver. Mentras tanto, pois outros traballamos pois adquirindo solares da Sareb, que nos costa, desenvolvendo proxectos e promovendo ese proxecto para 66 vivendas de promoción pública, unha pequena cantidad, unha pequena cuantía do que queremos facer en Ourense. E por suposto tamén pois a través do plan Resurbe. Voy a dar a palabra a Lara primeiro, que ainda non falou, vale? A veces cando estás aquí escoitando o que decides, non sei se sodes conscientes de que a xente isto de que vos lancedes a pelota os uns aos outros, que si goberno central, que si xunta. Eu só quero un piso. Claro, e mentres o tema está sen solucionar, porque, por exemplo, está moi ben prometer cousas, pero cando ves os datos e ves que en Santiago, por exemplo, que, bueno, no caso que eu coñezo, levanse facendo 36 vivendas públicas anos, sin que se rematara ningunha. E despois tes que buscar un piso e ves que aí había un de 280 euros que gustaría Mirvelo, tamén che digo, porque ese precio acaba de sorprender bastante, porque a min toca agora a renovación dos 5 anos e xa me sinto ben, porque creo que non son das que máis pagan unha boa zona, pero claro, é que é prohibitivo adquirir unha, o sea, alugar unha vivenda, e despois as propostas que hai que pois poden estar ben tanto o goberno central como a Xunta que plantexaron o dos avais, non? Eu creo que é insuficiente, porque eu non teño capacidade nin con aval nin sin aval de comprarme unha vivenda. Entón, o mellor hai que facer unha política máis orientada a que haxa máis vivenda pública. Por exemplo, as axudas ao alugueiro, temos falado con xente na radio que leva ano e medio esperando porque lle concedan axuda do alugueiro. Entón, claro, se che fai falta, pois xa te buscas a vida ese ano e medio, porque pero sigue, non se sabe nada da Consellería de Vivenda desas axudas pedidas en setembro de 2022. Estamos en xaneiro do 24. É dicir, ou tes axuda por outro lado, ou senón podes estar esperando ata que te jubiles por esa axuda. Entón non sei cal é a solución, porque eu non son política para poder plantexala, pero sí que é verdade que creo que é un asunto que debería centrar moito máis. Espero que o centre a campaña, verdade, o tema da vivenda, porque é que é imposible. Xa non digo, o sea, comprala xa é prohibitivo, porque ti buscas un piso pois en Santiago, non che vais a 200-300 mil euros, que é unha barbaridade, 300 mil euros por un piso que tampouco é unha cosa del outro mundo, e depois non lle metas unha reforma e tal, e por non falar dos tipos de interese, todo isto que xa sabemos todos. E despois alugar unha vivenda, pois a ver, despois tamén está isto de que nos digan a veces que ves por aí na tele, non, que che digan que os mozos queredes vivir ao lado onde traballades. Bueno, a ver, é dicir, eu vivín en Madrid e aí xa non vos digo que costaría alquilar unha vivenda en condicións, pero claro, obviamente non é que queira vivir ao lado, pero ter unha certa calidade de vida que por o que estás pagando por ese alquiler, pois sí que a queres, non? E non ter que o mellor compartir piso con 4 persoas que chega un punto no que... E outra cousa, que aparte, bueno, o sea, compartir piso está bien na universidade, pero penso que a xente chegado un momento na súa vida quere vivir sin ter que compartir con descoñecidos. Outra cousa que non falamos aínda é que vou dar un último turno porque vamos fatal de tempo, pero
o tema da costa, quero dicir, xa non vayas a alquilar un piso na costa porque ninguén se alquila un piso indefinidamente na costa, porque claro, como luego le podo sacar 3.000, 4.000 pasa en Santiago euritos. tamén cos vivendas de uso turístico, que agora se acotaron e de feito hai unha, é dicir, para que se vexan que as cousas que funcionan e non. Cando se prohibiu que proliferaran vivendas de uso turístico no casco histórico, agora os datos de Agalín, da Axencia Galega de Industria, bueno, de inmobiliarias, di que é unha das cidades na que menos incrementouse o prezo do alugueiro en todas, pero Compostela é unha das que menos, precisamente por poñerlle coto a iso, porque ti querías alugar un piso e che decía, non, de setembro a xuño, curso escolar, e despois a xullo e agosto ya veremos. Moitísimas opcións. Está pasando tamén en Ares, en Mugardos, ese tipo de zonas onde alugan o piso de setembro a maio ou a xuño e despois xullo a agosto 1.000 pavos. Que ti xa búscate la vida. Búscate la vida. Sí. Xurxo, querías comenzar, sí. Último turno deste tema que vamos a avanzar de Chamabaste Lara. Sí. Vale, Lara, eu que che comentei, eu sou un estudante universitario, tamén teño que vivir esas colas da fame, por así decirlo, todos os meses de xullo para buscar piso. O que che comentaba, xa non podemos ter unha vivenda desbloqueada, pero sí o que queremos desbloquear son os fondos que ten a Xunta de Galicia e que non usa. Comentábalo ti, a xente non está percibindo o abono de aluguer financiado polo goberno de España. Onde están esos cuartos? Queremos desbloquear esa vivenda pública que leva tantos anos prometida, pero que non se construe. En Santiago mesmo hai buratos de promesas baleiras de vivendas que se iban facer, e queremos, sobre todo, ver o que está pasando na realidade galega, que é o que vimos a semana pasada, xente nova vivindo con humidades, con ratas, con chinches, con todo, e que os ayuntamientos non teñen os recursos necesarios para poder facer as inspeccións, e por iso queremos que a FEGAM xunto coa Xunta de Galicia promocionen a inspección e financien esa inspección e regular as BUT, sobre todo. En Santiago de Compostela as BUTs reguláronse baixo o goberno de Bugallo, con moita crítica por parte do Partido Popular, con moita crítica por parte das asociacións que promovían a BUT e con moita ambigüedade de Goretti, que a día de hoxe non se posicionou moi ben sobre o respeto das BUTs en Compostela. Pero nós temos un compromiso de que un piso turístico non pode seguir alimentando nin a inflación, nin a precariedade de vida da xente nova, sobre todo. Porque, ollo, a medida estrela de vivenda do Partido Popular de desbloquear 7.000 vivendas como baixos comerciais tamén é precariedade para a vida da xente nova, porque se a día de hoxe non se garanten as condicións de habitabilidade nun piso, menos nun baixo comercial da Rúa do Franco de Compostela. Bueno, habría que ver os datos, non sabemos, non sei se están os datos públicos de que éxito tivo ou non esa medida, se que non se desbloqueou, saber ao Gabriel, ver un pouco que si está incorporando máis vivenda ao mercado, que eu creo que é complicado por iso, porque ao mellor vivir nun baixo, según en que cidades, tampouco é tan sinxelo. A ver, importante é regular, evidentemente, cando se saca unha proposta deste tipo, pois é con as condicións mínimas e precisamente con ese control de mínimo de habitabilidade para poder facelas e poñelas a disposición. O problema está claro, é a aumentar o número de vivendas. O número de vivendas con feitos, non con promesas, como digo, e aquí en Ourense damos boa fe pois con esa que é un proxecto de construcción. Está ahora mismo que se ven de anunciar recientemente pois esa promoción de 66 vivendas en Mariña Mansa, que é un primer paso. E bueno, respecto ás vivendas de promoción, as de uso turístico, decir, bueno, que dentro do goberno galego se regulou unha normativa estatal sin desenvolver, pois aquí con un decreto no ano 2017, pois no cal se lle deixa a capacidade pois tanto os concellos como as asociacións de veciños para limitar tamén ese uso que se fai ese control dese uso que se fai destas vivendas, e polo tanto pois intentando que teñan as condicións de habitabilidade adecuadas ao que se desea, e polo tanto, bueno, pois insistir respecto ás fondos sin execución e demais, decir, o que podo decir é que do mes de xaneiro ano a ano se habilitan ferramentas necesarias pois, para favorecer tanto a rehabilitación a través da eficiencia enerxética, da accesibilidade, axudas tamén para fomentar ese aluguer, axudas para esa adquisición de vivenda para menores de 30 anos, para cascos históricos e centros históricos en este caso de Ourense, e por lo tanto, bueno, pues penso que hai que incidir en eso, pero habilitando tamén
unha certa seguridade para aquel que é o propietario dese inmoble. E aí, pois, con medidas importantes tamén con ese seguro multirrisco que se puso a disposición este último ano para garantir, en caso de destrozo, en caso de impago, pois que o propietario dese inmoble pois teña certa seguridade para poñelo a disposición do mercado inmobiliario e así contribuir a que baixen os precios. Por lo tanto, seguir incidindo tamén esa medida, repito, un seguro multirrisco ante impagos e ante destrozos, pois favorecendo pois esa posta a disposición desas vivendas tamén, que ao final son privadas e ao final que sobre pouco podemos facer para obligados. Pechamos ya o que non vale, como decía Gabriel, a realidade é ir aos feitos. Os feitos é que non desmentidos, non? É dicir que só se executou en acceso a vivenda, para ser textual, o 8,84%. O certo é que en Ourense só se construiu unha vivenda de promoción pública. Eso é a realidade dos últimos 8 anos. A realidade é que o mercado non arregla a carencia de vivenda e o problema de acceso a vivenda, por tanto ten que ser dentro do sector público. Dentro do sector público construindo e promovendo esta construcción de vivenda. Despois destinada ao aluguer social. E despois, como se falaba antes, as vivendas de uso turístico e que non só teñen un impacto enorme no acceso ao aluguer e no encarecemento dos precios da vivenda, sino en que destrozan as cidades. Habitabilidade nos cascos históricos, eso xa foi regulado en Toledo, xa foi regulado en Donostia, xa foi regulado en Barcelona, e hai que regulalo profundamente aquí, porque senón convertimos os cascos históricos en parques temáticos, estropeando pois esa habitabilidade. E despois, en relación cos baixos, claro, para un sistema nunha zona onde existe abundante vivenda baleira, creo que debería ser unha medida residual. Ante todo, e se paseamos por Ourense, dá pena ver a cantidade de baixos comerciais que non poden ser acomodados porque non se dan as condicións a vivendas ou outros usos, sino que hai que potenciar para non esmorecer Ourense máis do que o Partido Popular e o seu socio Jácome nos teñen acostumbrados para uso comercial. Para uso comercial é vivenda. Home, decías que non somos socios de Pedro Sánchez porque votamos a investidura e vos votades toda a modificación. Os compromisos incumplidos constantemente e nos facendo unha oposición responsable venga, Gabriel, dende o goberno municipal. Para os que nos chiste ningún, o chiste os incumprimentos do primeiro acordo de goberno desde xa fai 5 anos en Madrid. Para o que nos doe Ourense, argumentario aparte, para o que nos doe Ourense realmente resulta un pouco todo ese apoio e modificacións e estar sostendo simplemente a cambio dunha cadeira na Diputación me parece un pouco triste, pero en todo caso sí que debería haber políticas para mobilizar como baixo comercial e non como vivenda esos baixos valeiros, non? Vale, moi ben, Iago, moitas grazas. Vou vos pedir brevidade no seguinte tema porque vamos mal de tempo e aparte os convidados tamén tedes que marcharte des outros que facer, así que imos falar de educación porque está bastante de actualidade esta semana. Recentemente hubo uns resultados bastante desfavorables do informe PISA que deixaban que as competencias do alumnado en comprensión lectora e en matemáticas eran bastante malas, están descendendo moito nos últimos anos e o goberno central anunciou recentemente tamén esta semana un plan de choque para reforzar esas competencias no alumnado. Escoitamos a ministra de Educación, Pilar Alegría. No se escucha. Se iniciaría en primero de primaria hasta el bachillerato para todos los alumnos de la educación pública y de la educación concertada. Estamos hablando de 5.200.000 estudiantes y el programa de comprensión de la competencia de matemáticas comenzaría en tercero de primaria, acabaría en bachillerato. En ambos casos incluiríamos también a los estudiantes de formación profesional básica y estaríamos hablando de 4.600.000 estudiantes de la escuela pública y de la escuela concertada. Sí. Vale. E en reacción a isto, demais, pois o líder da oposición, Alberto Núñez Feijóo, planteou unha non novidosa, verdade, porque xa se le ha falado bastante deste tema, proposta en materia de educación, que é unha avaliación do bacharelato única para todos os territorios, neste caso para todos os territorios nos que goberna o Partido Popular. Escoitamos a Alberto Núñez Feijóo. Porque no tiene sentido tener 17 pruebas para acceder al mismo sistema universitario. A mismo esfuerzo en el mismo país, mismas oportunidades.
E ademais, non é todo en educación, vense de aprobar a convocatoria de oposicións para mestres e profesores de ensino secundario na Xunta de Galicia por parte do goberno autonómico e anunciaba Alfonso Rueda, o presidente da Xunta, con este tuit un pouquiño, vamos a decir así un pouco, non sei, me parece un pouco trampa, pero bueno, podemos ver o tuit. Aí está. Aprobamos a oferta de emprego público do profesorado para 2024 a máis alta dos últimos 5 anos, 1.743 prazas en máis de medio cento de especialidades, 86% de novo ingreso. O primeiro exame será o sábado 22 de xuño. Nos fomos ao DOGA, non quixemos seguir certos sindicatos que tamén intentaron desmentir esta información. Fomos ao DOGA, sumamos todas as prazas que se convocaron. Hai unha que é a de 2021, que evidentemente é a acumulada da pandemia de 2020-2021, vale? Pero ainda así, en 2019 convocáronse 2.064 plazas, en 2022 2.484. O ano pasado non, porque houve solo oposición de estabilización, son 1.743, en todo caso é falso rotundamente que se xa máis alto dos últimos 5 anos. Estos son os datos. Estas tres cousas foron os eixos en tema educativo que están caldeando os principios da campaña. Quero coñecer un pouco as propostas en materia educativa, sobre todo, empezo agora por Gabriel, por ser o que está desgobernando na Xunta de Galicia. Como valorades isto? Moi ben, mira, hai un feito importante que creo que marca todo, pois que é a escoitar en este caso os asentes máis importantes que poden ser os sindicatos, o profesorado, e vens de poñerse, a verdad que un acordo histórico, podemos decir, con maior parte dos sindicatos para mellorar as ratios, mellorar as condicións tanto dos equipos directivos como tamén a nivel retributivo do profesorado. Por lo tanto, un acordo para empezar importante. E por respecto á oferta pública de emprego, pois a ver, o que está sin duda importante, pois unha consolidación de 1.700 plazas, máis de 1.700 plazas, que penso que é unha medida importante que dá fe do compromiso da Xunta de Galicia. Si importante é, pois durante a pandemia vimos falando pois ese plan de arquitectura pedagóxica, ese investimento importante que se está a facer para actualizar, para mellorar todos os centros educativos, un investimento moi importante na cidade, 9 centros educativos, preto de 9 millóns de euros, cun traballo acumulado nestes últimos anos. Si ben é certo que o máis importante quizás sin duda é o capital humano, eso sin duda, e polo tanto, pues bueno, escoitando ese capital humano, escoitando ese profesorado, esos sindicatos, cun acordo, como digo, histórico, que se ponsa a disposición a partir do próximo curso, con mellora de ratios e melloras retributivas tanto de equipo directivos como tamén de profesorado. Iago? Bueno, aquí tamén volvemos ao mesmo. Obras son amores que non boas razóns. Hoxe, nos orzamentos para 2024 siguen sendo 300.000 euros inferiores do que eran en 2009. E o problema que volvemos ao mesmo. Hai razóns ideolóxicas. Creemos no ensino público sí ou non? Bueno, pois se creemos no ensino público, hai que reducir as ratios. O acordo foi coas centrais sindicais minoritarias neste país, pero ben, un acordo mayoritario, dos sindicatos. Tratei de ser, xa que falamos de educación, tratei de ser respetuoso. Correcto. Pero a realidade é esa, foi un acordo cos sindicatos minoritarios, pero en todo caso, en ese acordo os rateos por alumno siguen sendo insuficientes, sigue vendo moitos alumnos por clase. A carga lectiva dos ensinantes sigue sendo excesiva. A máis alta do Estado. Agora resulta, que é o que resulta? Que, pues, os orzamentos siguen sendo inferiores. Por qué? Porque non hai esa vontade de realizar investimentos. E despois, realmente, o de Núñez Feijóo, pois bueno, foi unha boutade que antes, verdad, pensábamos que era diferente, porque como veíamos na TVG parecíamos que era un tío moi listo, pero realmente cada vez que fala, a verdade é que eu, sinceramente, por o que o tratei, casi dá un pouco de repelús. Primeiro, porque non é competencia da comunidade autónoma regular isto, porque xestionar esas EBAUs sería imposible, porque habería que modificar os currículos, e en todo caso, porque realmente a EBAU non é o que determina o acceso, só en un 40% o que termina na nota de acceso. O problema sería ir a esos bacharelatos e vemos que realmente se siguen cargando, se siguen favorecendo as notas nos centros concertados e nos centros privados, e iso que priva a moita mocidade de poder acceder á carreira que eles desexan.
por certo, a parte do que estamos a falar, a Xunta que non incrementa, nin siquiera reclama a xestión das bolsas, sigue pagando e sigue subvencionando a colexios que segregan por razón de sexo. Entendemos que tamén na educación pública ten que haber determinados criterios de igualdade para despois non lamentar as estadísticas que desgraciadamente podemos leer, non? Entonces temos que fomentar a igualdade e a inclusión, e iso desgraciadamente se fai vía orzamentos. Desgraciada ou agraciadamente, para que facelo vía orzamentos. Xurxo. Non vou entrar no debate do señor Feijóo porque creo que é un debate que quedou superado hai moito tempo cando se configurou España e o seu sistema educativo, e sobre todo se el pensa que hai que esforzarse, porque el non esforzaba a dotación económica. O gasto educativo no ano 2021, cando el aínda era presidente da Xunta de Galicia, eran de 955 euros por habitante, 100 euros menos que a media española, non sei, non? Que propón o Partido Socialista para mellorar a situación da educativa actual en Galicia? Pois, primeiro, solucionar a situación dos profesorado interino, un 10% do profesorado galego é interino. Segundo, facilitar o acceso á educación pública. Se queremos a educación pública de verdade, hai que ir tamén a dúas cuestións fundamentais que se fala dunha moito e doutra pouco. A primeira, o material escolar. Non pode ser que a unha familia o material escolar lle custe 500 euros de media por cada fillo. Unha familia media galega deixase o ano 1000 euros polo seu fillo. E logo hai que pagar as tasas e outras cuestións, obviamente. E a segunda, da que menos se fala, pero que tamén é importante, o comedor escolar. Dende a Xuventude Socialista e o Partido Socialista queremos establecer un sistema público de comedor para os tres ámbitos educativos, primaria, o de primaria infantil, secundaria e o universitario. Non pode ser que o prezo medio dun comedor sexan 8 euros diarios e logo nos centros de secundaria e universitarios é que non estamos falando de comedor, estamos falando de cantinas. A calidade, polo tanto, que se perde na alimentación é tremenda. Outra cuestión importante da que tamén queremos falar, as matrículas, a gratuidade das matrículas universitarias, desta vez sí é unha realidade. Vexo que o Partido Popular por fin se suma, esperemos que sexa a primeira iniciativa que aprobemos en marzo, cando comece a actividade legislativa, en abril. Tamén desbloquear o restante das bolsas educativas. As bolsas universitarias galegas levan conxeladas en 3 millóns de euros 5 anos, mentras que o Goberno de España ampliou as súas en 1.000 millóns de euros en 4 anos, nos mesmos 4 anos. É dicir, hai 60.000 rapaces galegos que reciben axudas do Goberno de España para poder estudar, pero non reciben as axudas da Xunta de Galicia porque nin se executan nin se desbloquean. E logo, tamén, atención psicolóxica. Creemos que é moi importante que a xuventude, sobre todo en secundaria, ten acceso nos seus centros a través dos pedagogos e do persoal profesional, dos orientadores, sí. Orientadores, que pode haber unha atención psicolóxica e accesible, e tamén na universidade. Vímolo na pandemia, e isto ten que estar no programa de todos, falar da saúde mental do corpo estudantil. E con iso tamén comezar a desbloquear as axudas para que poida haber dinamización demográfica no rural. Nos próximos 15 anos vamos a perder 7.000 estudantes porque non hai un impulso demográfico. Pecháronse en Ourense nos últimos 20 anos 140 aulas. Cuidado aí. Perdón, cuidado 141 que se sacamos os datos de peches de aulas, igual se sorprenden en 4 anos do bipartito se pecharon máis colexios que en 15 anos do Goberno Popular. No último ano, en 4 anos do bipartito, no último ano, peches de colexios. No último ano, rurais. A Xunta de Galicia pechou 69 aulas e mandou á rúa a 80 docentes. No último ano. Bueno, podemos sacar cifras aquí que non sei onde sacas, a verdade, o que che podo decir, peches de centros do rural. Pois son os datos da Consellería de Educación. Se non sabedes de onde saen os vosos datos, é como os datos de emprego, cando decides que son moi malos, pero os dan á Xunta de Galicia, entón... En 4 anos de bipartito pecháronse moitos máis centros de rural que en toda os 4 legislaturas. A realidade que sei é que sacastedes a gratuidade dos libros de texto e destedes bonos gratuitos de deporte, 500 euros por material escolar, 120 euros mal pagados para deporte. Cale a balanza do Partido Popular? Lara. Sí, bueno, eu quería dicir primeiro, non sei se o bipartito foi fai 2 días, porque como se menta, de vez en cando sempre se menta o bipartito, tiña 16 anos cando foi o bipartito, o sea, que xa choveu,
abondo. Dito isto, creo que a proposta de Feijóo da EBAU non gustou nin o propio Alfonso Rueda. Deu unha sensación, porque despois do Consello da Xunta que se lle preguntou por este asunto, claro, non vai emendar o xefe, pero casi que o emendou, porque veu a decir algo así como, bueno, pues, pode ser, pero hai que ter en conta a idiosincrasia de cada comunidade autónoma, que en Galicia temos o galego, temos, decir, como se vai facer iso, tal. Despois, tema prazas, que se falou tamén das prazas de profesorado. Eu, a verdade, contaba con que ian ser máis altas, por dous motivos. Por unha banda, porque estamos en ano electoral e sempre é o típico de que se fan super ofertas. Por outra banda, porque no 2023 non houbo, entón, se cadra habría, pois, como se fixo na pandemia, non, pois, prazas máis altas. Falando coa comunidade educativa, tanto cos sindicatos, pero tamén con persoas que son mestres, opositores, etcétera, a xente pois está un pouco decepcionada porque a oferta é certamente raquítica. Para primaria, para infantil hai 50 prazas, 50. Eu non sei cantos profesores se xubilan este ano de infantil, pero se se queren baixar as ratios como está nese acordo, non sei se chegan a ser 50. Creo que non sei. Se faz as contas non chegan. E logo, outro tema tamén, tema da gratuidade das matrículas universitarias, creo que se votou, se debatiu e non saiu adiante porque o Partido Popular no seu día votar en contra. Está ben que agora se propoña como proposta. En todo caso, tamén eu voto en falta a gratuidade dos libros de texto, porque no seu día Alfonso Rueda tamén dixo, e a hemeroteca é moi mala para todos, pero neste caso quen goberna, que non se lle podían pagar os libros ao fillo de Amancio Ortega, e agora se lle paga a matrícula ao fillo de Amancio Ortega tamén. Entón, o que vale para un ten que valer para outro. Non se pode utilizar, creo, un argumento para defender unha cousa e utilizar o contrario para defender a outra. Dito isto, tamén pareceme ben, o da gratuidade das matrículas universitarias. Non son as máis caras tampouco as de Galicia, eso tamén hai que dicir. Leva moitos anos congeladas as taxas, e eu agora estou a facer un máster por fora e doume conta de que aquí están bastante ben, porque me está tremendo o peto para pagar as taxas, digamos, que unha universidade online de fora de aquí, pero bueno, sí que é verdade que está ben esa medida, pero bueno, tamén é verdade que no seu día se debatiu e non se aprobou, pois tamén está ben que non quede neso, en promesas. Dá má sensación de que a veces habería que coller todas as promesas electorais e pasar a lista, non? Despois, un ano despois, a quen lle toque gobernar, pasarlle aí 95% do programa electoral do Partido Popular nestes últimos anos de mandato. Non creo que ningún partido de ninguna administración chegara ao 95%. Temos que deixalo xa aquí porque son xa menos 20 e tedes que marchar, que eu segui aquí super a gusto con Bosco. Última palabra, Diego, si queres comentar algunha cousiña que se coceu por aí, senón echamos chiringuito. Quedaron moitas preguntas no tinteiro, pero como o debate estaba tan interesante que sí. Pero como o debate estaba tan interesante, pois non quedan para o seguinte programa. Pero falouse de democracia ourensana, do seu papel. Cando non se fala de democracia ourensana neste programa. Pactos da Moncloa. En fin. Moitas grazas, foi un auténtico placer vervos debater a todos. Sí, estuvo moi ben, a verdade. Un gusto poder ter pluralidade, que veñades todos, convido vos a que veñades sempre todos. Un gusto, Lara Salgado, un placer que viñeras outra vez. Iago Tavares, Xurxo Doval, Gabriel Alén, moitísimas grazas por vir, moitas grazas a todos por seguirnos. Haberá moi pouquiños máis día de, parece que aún solo para as eleccións, pero verémonos na noite electoral. Así que nada, seguide atentos a todas as redes porque vai haber moitos contidos, moitas sorpresas nesta campaña. Vémonos, grazas por seguirnos.